Las familias nos trasladan que es una situación agridulce. Se encuentran contentas porque sus seres queridos han podido salvarse, están a salvo y ahora están acudiendo hacia tierra, donde desembarcarán pues en las próximas horas ya para hacer un chequeo médico y unas primeras declaraciones para averiguar qué ha pasado con ese naufragio. Pero también una situación de pesar, porque hay muchos compañeros que no han podido sobrevivir. En este momento estamos hablando de 8 personas fallecidas, 2 de ellas son gallegas y por tanto su pesar y nuestra solidaridad también con esas familias que no han podido ver cómo sus seres queridos se han podido salvar. Tras unha espera agónica, os familiares de José Saborido, Ramón Hombre e Ramón García recibían a confirmación de que estes 3 ribeirenses se atopaban entre os superviventes. Puideron falar con eles por teléfono e, aínda que moi brevemente, esa chamada supuxo o alivio tras horas de incerteza nas que as informacións chegaban de xeito moi confuso. Sí han podido hablar con sus seres queridos para decirles que están bien. Son comunicaciones muy cortas debido a las condiciones meteorológicas, pero por lo menos sí han podido hablar con sus familias. Non foi o caso de Juan Antonio García Rey, o outro ribeirense que viaxaba a bordo do palangreiro e que permanece aínda desaparecido. A casualidade fixo que a nova da súa desaparición coincidise coa Festa da Dorna, na que cada ano se implicaba activamente. A Confraría da Dorna emitiu un comunicado de solidariedade e a peña da que forma parte suspendeu os actos que organizaban este día festivo. Dentro do Concello de Ribeira tamén estivemos en contacto coa Confraría da Dorna, que é a comisión organizadora desta festa de interés turístico galego que temos no noso concello. Xa fixeron un primeiro comunicado no día de onte para lamentar e mostrar pois todo o seu pesar por ese naufraxio e mostrar o seu cariño ás familias e, evidentemente, tamén aos mariñeiros. Igual que nós, están esperando acontecementos, seguen con preocupación esta situación e neste momento non podemos dicir nada máis. Xunto con Juan García, máis coñecido como Pichón, permanecen desaparecidos outros 3 mariñeiros. Un deles, Antonio Barreiro, é natural de Noia, onde esta mañá os veciños espertaban con esta dura nova tras confirmarse que non se atopa entre os membros da tripulación rescatados.